A un amigo non lle podes ocultar nada. Nin podes, nin queres. Todo acaban sabendos, moi. A unha muller non lle podes ocultar nada. Non podes aínda que queiras, todo cho acaban sacando as moi... Os teus segredos son tamén dos teus amigos. Os teus segredos son tamén das súas amigas. O primeiro intento de coller moza, o segundo intento, a castidade imposta eternizada porque os intentos non fructifican. O primeiro intento de mexar sen deixar pingas no retrete, o segundo intento, a castidade imposta e eternizada porque os intentos non fructifican. No caso das mozas, igual un amigo che pode botar unha man. Xa co de mexar por dentro... Como en todo, hai excepcións. Hai veces que prefires ocultarlle certa información a un amigo ou amiga. E hai cousas que como descubres que o teu home xa se intentou ocultar, é probable, moi probable, que deixe de ser un home. Pero cando lle ocultas algo, ocultas para evitar un desgusto, porque hai cousas que se llas contas é probable, moi probable que deixe de ser o teu amigo. Por exemplo, que che gusta. Non porque sexa nada malo. Sempre é algo malo. Só que, por circunstancias, é mellor que non nos saiban. A cuestión é que por máis que queiras cos amigos ou ca moza tarde ou cedo, todos acaba sabendo. Non sempre. Pero unha cousa é certa, cando dous amigos son amigos de verdade, o último que queren é facerse mal. Pois daquela Pauliño da Pica non era amigo meu. Un día en primaria colleume nun bambán e deume voltas así arredor. E despois soltoume e así arredor pro outro lado. Case botou as tripas. El rindo aí, Sebas, Sebas, Sebas. Ata que chegou miña nai, claro. Pero esa é outra historia. Bos días. Que dis, muller? Así dá gusto despertar. Sí, así ainda daría máis gusto. Carai, a veladormente volvou en sí. É un milagre, Non se viñas. É a tecnoloxía moderna. Os bicorredentores chegan vía móvil. Agora vou preparar o almorzo. Zume torrada, sí. A ti comía teu con marmelada. Pareceme que vou tardar en volver probar a marmelada. Vale, como ti queiras, non? Veña, colga ti. Non, colga ti. Colga ti. Nuria. Colgou. Damos grazas. Un minuto máis de conversa daríanos a todos un subidón de azúcar. Ti levas moitos en escoitar cousas así, non? Quen te vería se recibes unha chamada como esta? Vai a acabar? O almorzo? Pois claro, é meu. Para de miralo, Fran. Fran. Toma, anda. Tal, tengo que marchar correndo pro Osario. Osario? Dosos, de mortos, de cemiterio. Ai, por favor, que estou almorzando. E a que vas? Vou buscar unha cabeira. Que necesito para estudar. Non pensarás traela aquí, non? E onde crees que a leve? Xa verás, vai ser como ter unha mascota. Sí, pero sen ter que sacala para que levante a pata. Sí. Por certo, xa podedes ir pensando en poñerlle un nome, Eu pensei nun. Coco Liso. Coco Liso. Chao. Oi! Luce, vas a acabar co zume? Que? O zume? Benvidos a un novo día coa familia Adams. Xa estou aquí entre sen chamarra. Non esperaba este cambio de plans, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir, sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual, que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Como non vas poder, home? Polo menos unha vez terás de que levantar.
conseguín foi ter maniotas. Pouco e pouco, Diego. O patiño feo non se converteu en cisne da noite para mañá. Ou si? A ti non che vai pasar. Grazas. Pois eu necesito resultados xa. Que teño que estar en forma para render no traballo. As novas xeracións veñen pisando forte e hai que estar preparados. Pois a un abdominal por día non o vexo eu. Ten que haber outro xeito. Muller, hai unha máquina para facer exercicio que é ideal para poñerse en forma. Eu non sei exactamente como funciona, pero debe ser alta tecnoloxía. Din que te pos como a Tarzán, sen mover un dedo. E díchela na teletenda, claro. Que todo iso é mentira. Pero que teletenda nin que... Díxomo Martínez. Martínez. Que todo iso é mentira. Que non, que o parecer é unha máquina estupenda. Chámase 4-in-1. 4-in-1. Ten nome de club de alterne. Dese exercicio non, Diego. 4-in-1, 4 en 1. É como se fixeses exercicio 4 veces. É un aparello moi completo. E canto custa a maquiniña esa? Pois non moito, porque é de segunda man. Un compañeiro de Martínez quería vender. Por algo será. Pois porque xa non lle fai falta, que xa está en forma. É a máquina ideal para min, Ana. Ademais, ten un deseño moi completo aquí. Podería quedar estupendamente entre as túas esculturas, as túas obras. Se queremos, podemos ter esta mesma tarde. Eu non estou moi segura de querer. Claro, ti prefires seguir axudándome todas as mañáns facendo exercicio, agarrándome nos pés, tirándome polo brazo. E dis que non la pode entrar esta mesma tarde? Poderían, sí. Pois nada, home, se tanta ilusión che fai, mercaremos la máquina. De verdade, de verdade. Grazas, Ana, grazas. Ai, as maniotas. Fran, nós somos... Vamos, podémonos considerar así no fondo, non? Despois de tanto tempo convivindo e compartindo estas 4 paredes e estes coxins e o salón e a dentá. Tic-tac, tic. Non, que dicía eu que despois de todo o que pasamos pódese dicir sen caer nun erro que somos amigos, non? Sí, claro, sí. Pero o que presta os cartos é Sebas, Xa, pero non ten nada que ver con iso. É que estive pensando que últimamente non falamos nada, Fran, e igual debíamos pasar máis tempo xuntos, como vos amigos que somos. Vivimos a mesma casa. Se pasamos máis tempo xuntos acabaremos nos odiando. Non, diso nada, parvo. A ver, refirme a ir por aí, non? Imos ao cine esta tarde. Home, o Dr. Frankenstein e a cabeira. Non hai. É incrível o difícil que é atopar unha cabeira de verdade. Non, o difícil é atopar algo dentro. Parece que todos os estudantes de medicina nos erguemos hoxe coa mesma idea. Non me extraña, porque quen non quere ter unha cabeira de mascota, Veña, Fran, busca no teu caderno algún contacto. Mira, eu axudábache, pero que teño toda a tarde ocupada. Sí, imos ir ao cine. Non, quedei con Nuria. Tres ou multitude. A salvo en determinadas ocasións que non me atrevo a mencionar diante dunha señorita. Debe ser Nuria. Pois peta na porta como se fose talmente. ¡Ritmo! Hola, mamá. Tíos. Ritmo. Vimos a un concurso de baile, rapaces. A un concurso de qué? Ai, a un concurso de baile, Ceviñas. Vos bailades? Ai, Ceviñas, é que desde que viñeches vivir á cidade temos moito tempo para nós. E empezamos a facer moitas cousas novas, como ir a clases de baile e outras que... Vale, mamá. Parece que con sobre do baile xa me chega. Apuntámonos a semana pasada en unha discoteca daqui. E o premio é unha viaxe a Río de Xaneiro. Sempre quixen ver a praia de Ipanema. Ai, Brasil, que bonito. E que lonxe. Xa me tarda ver a Concha. Oi, Maruxa, que mal está en xeografía. A Concha está en Donosti. Concha é unha veciña da vila coa que miña nai ten certa rivalidade. Rivalidade, mas que xa debe ser.
Pero xa me tarda verlle a cara que pon cando recollamos o premio. Que inclui tamén un curso de samba con profesoras nativas. Riva! Sebas, por favor, dille a tua nai que pare de facer iso, anda. Cando vai ser o concurso, mami? E pasado mañá viñemos hoxe para ter tempo de ir á discoteca e ensayar ali. Ala, Pedriño, vamos. Ata logo, rapaces. A pista agarda por nós. Non o podo creer. Imos facer un binomio macanudo, ti máis eu. Vai tremendo Schwarzenegger. A Foreign One dalle a benvida. O seu corpo espertará con nós no maravilloso mundo do exercicio sen esforzo. E fala. Isto é mellor do que pensaba. Elixa a función. Para exercitar abdominais, premo 1. Para exercitar glúteos, premo 2. Para exercitar pernas e brazos, premo 3. Para relaxación, premo 4. Pois, por ser o primeiro día, imos ir con calma, o 4, por suposto. Seleccionada a función relaxación. Déitese boca abaixo e goce. Empezou ela! Sebas, deixesme un susto de morte. Pensei que eras Ana. Pois non, son eu. Viñache pedir un favor. Necesito unha cabeira. Ti sabes onde podo topar unha? Non o sei. Pero como me volvas dar un susto como dantes, arrincocha que tes enriba dos ombros. Ai. Que che pasa, Diego? Ai, nada, estou facendo exercicio. Un exercicio un pouco rariño, non? Sí. Mira, é unha máquina desas de facer exercicios en mover un dedo. Acabanme de traer. Pero o mellor de todo é que ten unha función de relaxación que relaxa de carallo. E Ana sabe que ten esa función tan relaxante. Ana, nin palabra disto, Sebas, é increíble. Ai, isto hai no que vivir. Ai, sí? Sí. Déixame probar, Diego. De probar nada, que a máquina é miña, Pero, Diego, só quero... Que non a toques, ixa man. Vale, marcho. Estás para que te miren, Diego? Sebas, se ven Ana, avísame. Non, como te escoiten dicir iso, ante botar da biblioteca. Espero que a máquina de Diego faga efecto rapidamente, porque vai ter que subir el todo isto. Ponme unha cervexiña, anda. Poderalo creer. Mira, leva así toda a mañá. Que? Mister Tarifa Plana. E como lle fagan un encefalograma mentres fala, tamén lle vai dar plano, É que algúns, cando collen moza, parece que deixan o cerebro de sinal. É que non sei como se pode dicir tanta parvada xunta. Non entendo. Muller, non sei, pero a próxima vez que haxa un debate sobre esta relación prometo estar atenta. Ponme esa cervexiña, veña. Cupido, cando se deu de conta do negocio que tiña entre as mans, deixou as frechas e montou unha empresa de telefonía. Parvadafón. Pois a diceme, graza velo tan ilusionado, tan atento, tan... Tan mono de feira. Vou polos cacahuetes. Pero se dá grima. Vale, a ti que che pasa? A min? Non, é el o que fai cousas raras, Calquera diría que che molesta que Fraga estea namorado. E non me molesta. Repateame o fígado. Porque xa che gustaría a ti que alguén te chamase para dicirche esas parvadas. Sí, é que máis, sí. Veña, Lucía, tes envexa a Fran porque é feliz? Non, eu non lle teño envexa a Fran. A ti pásache algo, ti estás moi rara, A mí non me pasa nada, Ana. Conta yo outra. Ves a Fran comportándose como un colexial e ti estás aquí rosmando. Non, eu non rosmo. É que ti non o biches. É insufrible aguantalo todo o día, Ana? Mira, colga ti, Nuria, non, veña, colga ti, non, colga ti. Nuria colgou. Ti tes pelos, pero non de Fran. Sí. Ti. Un momento. Ti estás celosa pero de Nuria. Ai, mi madriña, entón ti. É que non sei o que me pasa, pero empezo a sentir algo diferente por Fran. Noxo. Ai, non, dixaches distinto. Non, Ana, para min
Para min que me gusta, Pues como que che gusta? Pero se non naturas. Non naturaba. Pero que sei, do roce, non? Oh, bo roce. Non. Ai, non, Quiquita. A ver, Lucía, ti veches a Fran aí todo este tempo. E se me descoido, poñaste mala só con mirar para él. E agora que ten moza, resulta que ti empezas a sentir algo distinto. Mira, sinceramente penso que tío que tes é moita parvada, O mellor é que o esquezas. Non podo. Gusta meter parvada. Ten moza. Ela é un encanto, e ele é feliz. Así que non te metas, Poderéis facer moito mal a ele, máis a ti. E ponme esa cervexa. Non teredes un cargador para este móvil, que quedeis en batería. Ai, que raro. Sen non hai nada que cargaches. Moito falas ti por teléfono. Sí, é que non podo parar. Necesito escoitar a Nuria en cada momento. Que romántica. A verdade é que o rapaz ten algo que tes que esquecer, oiches? Oiches? Ai, sí. Oíno eu é todo o edificio. Vale. Vou chamar a Diego, que dese sí que non me podo esquecer. E ponme esa cervexiña dunha vez, muller. Pediches unha cervexa? Ainda me vas provocar un infarto. Podes saber a que andas? Estaba vixiando. Vixiando? O qué? Vixiando por se viña a tua muller. Sebas, espero que teñas unha explicación. Iso de que vixías a miña muller non soa nada ben. Fulles ti que me dixo que vixiase por se viña Ana. Sí, é certo. Pois nada, Ana está no bar. Chamoume para que lle axudase coa compra, así que veña. Misión cumprida. Xa podes marchar para a tua casa. Seleccionada a función relaxación. Déitese boca abaixo e goce. Fran, que che pasa? Que pasou? Que? Non, é que como non estabas falando polo móvil, pois pensei que che dera algo. Luci, ti unha vez traballaches no teléfono da Esperanza, non? Por que non te volves a apuntar? Mira, se cadra así, chámate alguén, nunca se sabe. Fran, conseguiches má cabeira? Non piden chamar a ninguén. Diso dou fe, Tiña a liña ocupada. Ademais, non sei para que carallo queres outra cabeza. O sea, ás veces non és quen nin de arcada la túa. Necesito a profacultade. Vale. Veña, a ver se che consigo unha cabeciña de reposto, Ai, para, Fran! Vou yo dicir a miña nai, Abran paso a Flecta Esteria Ginger Roger! E iso foi telepatía? Mamá, sabes que máis dun ribeiro faiche mal. Ai, mía, nos que non o pasaba tan ben, Sevilla. Ai, que velórrimo que ten a miña Maruxiña. Mira como ven. Saca de aí, pirata, que non temos tempo. Menos mal. Non sei se retirarme ou ir por unha cámara. Pode ser un momento interesante para a ciencia. Mellor vai buscar algo onde poñer isto. Agora que estamos na onda, temos que ensayar. Axúdame, Pedriño. Nena, vas ter que mover un pouco as cadeiras. E a mesa tamén. Vai nos falta sitio. Isto xa está, mamá. E agora que fago? Agora, sentados tres aí. Veña, estade ben atentos que sodo lo xurado. Non somos o xurado? Sí. Condeno vos a cadea perpetua. Sebastián, música. Isto tamén entra nos bailes de salón. Hai pro estilo libre. Imos mesturar isto cun paso que vin en Dirty Dance. Vai ser a bomba! Non me extrañas, semellante cóctel. Pero imos ensinar aos rapaces o noso paso secreto. Maruxa, ese ainda non o temos perfeccionado. Sen excusas, Pedriño, Sebastián, ti atento. Cando che fago sinal, pon a canción número 2.
Non, Maruxa, non. Pedro! Non. Cólleme que salto! Ala vai, matouse! Dios! Pedro, tes que estar seguro de ti mesmo, senón non nos vai ser ben nunca, Igual había que levar a urxencias, Papá, dime se che doi moito. O de urxencia se boa idea. Pero, Pedro, queixaste de verdade? Por que non mo dis, o miño? Ides acabar comigo. Xa oíche lo que dixo o médico. A perna en alto, repouso absoluto e nada de bailes. Pero o chotis, Pedriño, o chotis sí que o poderás bailar. Total, case todo fai a muller. Diso tes que dar voltiñas apoiado na escaiola. Ai, non estou moi seguro de poder. Diso nada, mamá? Repouso absoluto. Nin chotis, nin samba, nin cha-cha-cha. Por que non marchades por hotel? Chamamos un taxi, sí. Mañá será outro día. Sí, será mellor ir dormir. Teño moitas cousas que consultar con a almofada. Porque a min do concurso non me quita ninguén. Ai, mamá! Que non, Sebastián? Tivémolo que levar a urxencias correndo. Verdade? Sí, o que empezou como baile acabou como loita libre. Os dous no chan e cunha perna rota. Maruxa crevadora imos ter que chamar. Pedro ten pra moito. 3 semanas, segundo o médico. Tiñades que ver a Maruxa pedíndolle que o infiltrara como os futbolistas. Non, o que tiñas que ver era a cara que se puxo o médico. Pobre tío Pedro, Sí, pobre sí. Pero mirando o lado positivo, agora que non poden concursar. Volverán pra vila. Así me gusta, sendo optimistas. Sí. Hola. Xa marcharon teus pais? Non, e non me teñen moita pinta. Miña nai está pensando, e cando ela pensa, os demais acabámoslo pagando. Multiplica os problemas. Ai, sí. Sí, eu necesito unha cabeira. Se podes esperar algún tempo, eu teño pensado doar o meu corpo á ciencia. Ai, onde están os teus contactos cando os necesito, Fran? Fora do país. Pero mira, eu non te deixo colgado, meu. Agora mesmo vou mirar a ver se alguén deixou unha cabeira no baño. Bo, eu necesito unha cabeira. Non podes mercar unha de plástico? Non, quero unha de verdade, dun cadáver, que non o necesita para nada porque está morto. Tampouco pido tanto, non? Ana, podo ir ao teu piso? Sebas, eu non teño cabeira ningunha. Ás veces collo cousas do lixo para as miñas obras, pero ni me pasou pola cabeza ir a un cemiterio. Non é por iso. É que estou un pouco tenso. Quería facer algo de exercicio na máquina de Diego. Claro, por que non? Dá máis chaves. Eu vou ter que facer varios recados pola mañá, así que vas a estar tranquilo. Grazas, Ana. Tamén marcho. Chao. Chao. Hola, Nuria. Sí, son Lucía. Que raro, non? Ti chamando a Fran. Non, agora mesmiño non se pode poñer. Agora mesmiño sí se pode poñer. Pásocho, Nada, vos a que é falar. Botabasme de menos, Eu a ti tamén un pouquiño. Vale, un moito, sí. Hoxe soñei contigo. Importache? Sí, foi soñei contigo, O do soño. Mira para él. Non nos viu. Está como drogado. Para min que botou moza. Sebastián! Hola, mamá. Por que me berras? Que fas aí? Que fas ti? Tes cara de porco, Sebastián. Que estiveches facendo? Estive facendo gimnasia. Gimnasia aí, relaxante, mamá. Velo, Maruxa.
O rapaz botou moza, estivo facendo o ximnasio relaxando. De onde ves, Sebastián? Xa xo dixen aí de facer gimnasia na máquina nova de Diego. Mira, traio toalla e todo, mira. Xesús, que áspera. Non che teño dito que se lle botas moito suavizante faiche o efecto contrario, se viñas. Si, dixeche. Parece que xa esqueciches todo o que se ensinei na vida. Falando da vila, cando marchades para lá? Oxe? Non, o concurso aínda é pasado mañá e penso ir. Ai, mamá, pensei que dará claro que papá non se pode mover. Xo sei, por iso teño que atopar outra parella. Alguén á miña altura, claro. Ándame buscando un sustituto, Sebas, que che parece? Xa leva claro. Ten que ser alguén con evidentes facultades pro baile. Alguén con estilo, con ritmo. Alguén como a mí, vamos. Alguén... vamos. Alguén... Cando me miras así, dasme medo, mamá. Diego, por que puxeche o chándal? Para estar cómodo, nada máis. Pois xa te podes ir desacomodando. Poñen un ciclo de películas antigas nos alucine. Oxe botan Foise co vento. Pois por min como se ven polo aire. Pero será unha das túas películas favoritas. Ademais, en pantalla grande ten máis aquel. En pantalla grande é máis... Grande? Suxerente, fermosa, emocionante. Todo o contrario que a ese chándal teu. Veña, que a próxima sesión é as 10. Teño en DVD, ademais non me penso cambiar. Vou facer a miña táboa de exercicios. A Foringuán, agarda por mí. Ah, así que era iso. Esa máquina do demo outra vez. Non sacas da cabeza en todo o día. Parece que estás casado con ela, non comigo. Non dramatices, muller, eu quero estar en forma para ti. Non me faga rir. Estás enganchado. E Sebas igual. Ana, podes a la máquina. Ana, está Diego. E que queres a la máquina? Sebas, usa a miña máquina. Mais que a ti se me descoido. Cago no anano do carallo. Diego. Tens razón, foi inadecuado. Mellor... Cago no anano, cabrón. Diego. Está usando a miña máquina. Sí, é que... E ti por que ya deixas? Porque o pobriño está moi esmirrado e falle falta. Pois que compre unha, miña. Esta é miña, entendes? Son miña. É miña. Pero que che me faltaba por oír. Que non lle la deixes aos amigos. Pero que demo ten a máquina esa, onde? Deixame a probar. A probar a ti? Por qué? Para qué? Pois porque non entendo a obsesión esa que vos entrou coa máquina. E digo eu que se aprobo, pois o mellor entendo algo. Muller, a obsesión non é coa máquina, é co exercicio. Se queres, facemos agora mesmo unha táboa de exercicios, ti máis eu, mira. Mellor deixámolo para mañá, Encántame Foise co vento en versión original, non? É unha pena que ao final teñas que marchar sen ir ao concurso, mamá. Coa ilusión que me facía participar. E gañar a viaxe ao Brasil. Veña, xa teredes outra ocasión de ir a Río. Ai, deste escoite, rapaz. Porque ve o ritmo que lle mete túa nai en versión original ten que ser todo un espectáculo. Pareceme a min que espectáculo xa tivemos de abondo. Podes falar, ti? Que verte bailar é para botarse a chorar, Unha pena o teu. Tan noviño sen compás. Considerémolo máis menor, Maruxiña. Coa música que se escoita hoxe en día nas discotecas non importa moito como te movas. É a verdade que eu sempre triunfo. Os rapaces de agora non teñen nin idea. Antes, se un rapaz non se sabía mover no baile, non tiña nada que facer. Veña, Pedro, marchamos. Xa ve, Maruxiña, os tempos cambian, Por sorte para ti, tarantelo. Listo. O problema de teus pais solucionado. É como hoxe me sinto xeneroso, a ver se solucionamos da túa cabeira. Oe, Fran, ti pensas que é certo iso que di miña nai de que se non sabes bailar non tens nada que facer coas rapazas? Pois non sei. Porque o que é ritmo eu teño para dar.
e tomar. Alá. Carallo! Maruxa... Esquecín o CD coa música do concurso. Pero estou pensando en regalarcha, xa que melloraches tanto dunha hora para outra tarantelo. Isto non é o que parece. E que parece? Porque a min pareceme que me quixeches enganar con iso de que non sabías bailar para non ires comigo ao concurso. E como dicimos na vila, vas de cu contra o vento a costa arriba. Sebastián, vai buscar teu pai, que xa teño parella. Non te movas, que eu non penso ir con túa nai. Como me chamo Maruxa Domínguez, ti bailas comigo. Pois vai cambiando de nome, porque eu non me penso mover. Francisco, ti bailas comigo. É punto redondo. Non lle pareza mal, señora, pero eu non vou a ningures. Este non é o teu famoso caderno onde anoto os tipos, que coñecen tipos. Sí, é porque... E ti sabías que Pedro tiña un sobrinho inspector de Facenda? Non o sabía, pero se a vostede lle parece un motivo de orgullo, a mí que me contan. Ai, a ti nada, me. Pero, que che parece que pensará a xente deste caderno? Se lle chega unha inspección de Facenda da túa parte. Pois pareceme que non lle a facer moita graza, pero tamén me parece que vostede non é capaz de facer algo así, eh? A ver que amigo estás por aquí. Vaya, este parece un rapaz interesante. Suso, facturas falsas. Ai, curioso apelido. Sei que vai de farol, sí. Pedro, sabe o teléfono do teu sobrinho? Aí de memoria non, pero teño na carteira. Pois xa mo estás dando. Acaba. Pero agarda un pouco, a ver. 6, 5... 4... Vale. Irei facer o ridículo a ese estúpido concurso. De ridículo nada. Quero esa viaxe a Río. Así que xa podes esforzarte ben. Se lles queres evitar un desgusto aos teus colegas. Pedro, marchamos para o hotel para descansar. E mañá espéranos un día duro. Ritmo. Sí. Vale, sí. Non, Nuria, hoxe non podemos quedar. É que teño que ensaiar con Maruxa. O concurso esta noite xa cho dixen. Non era ningunha broma. Non me puiden negar. É que ela suplicoume que bailase... Claro, choraba tanto que pensei que se ia deshidratar. E claro, cando a vin no chan arrastrándose diante de min e agarrada a perneira do meu pantalón, pois claro, abrandeime e cedín. Porque é hecho que ten, eu tamén son un brando. Nuria, podes parar de rir? Non, de ninguna maneira, non nos podes vir ver. Non, mira, xa falaremos, vale? Ala, chao. E para xa de rir. Problemas con Nuria? Problemas de Nuria, non, esas palabras non van xuntas. Problemas de Maruxa, esas dúas sí que pegan. Non, ves a camiseta? Carai, Frank, non pensei que te fases fixar. Coa pouca tea que ten, sí que sai que fixar, sí. Gústame. En serio, sí? Gústache? Quédame ben, verdade? Podes dar unha volta? Perfecta. É perfecta. É que estou imaginando... Estou imaginando a Nuria con ela e... Buah, que pasada. Onde a compraches? Pois... tanto ten. É que era a última que quedaba na tenda. Oh, que pena. Porque a Nuria habíalle que dar... xa sabes. Sí, claro, xa sei. Rapaz, é hora de mover o esqueleto. Temos moito que ensayar para esta noite. Ai, que nervios. Estou comendo, eu con fame non rindo. Nen con fame nen sen ela, pareceme a min. Xa podes levantalo tú da cadeira. A comida, gáñase traballando. Tío Pedro quedou no hotel? Non, debe de vir polo terceiro, xa chegará. Acaboume coa paciencia do lento que vai. Home, igual se non tivese unha perna rota, pois subía máis lixeiro, non? Desde logo. Non che dá vergonza poñer unha camiseta tan escotada? Que non pose unha rebequiña, muller? É que ninguén de menos de 60 anos leva rebequiñas. Alá, eu marcho para traballar. E tede cuidado, non vai a romper outra cousa, non sei, unha perna ou así. Descarada. Francisco, para xa de encher o bandullo e ponte en posición paso dobre. Posición paso dobre agora, Francisco. Sí, señor.
quen anda aí? Sexas quen sexas, está rodeado. Tranquila, niña, tranquila. Sexas quen sexas, vas a ver lo que hago. Hola, sí. Hola, Ana. Que non ías de compras? Acordoume que non pechara a porta. Pero polo visto cheguei tarde. Que facías nos sopisas agachadas? Que facías? Non me preguntes, Ana, que me coñezo. Pois por iso mesmo. Que querías un pouco de azucre? Non. Non andarías buscando a tua cabeira. Tampouco. Logo, queríasme roubar unha escultura. Ana, quen ia querer unha escultura desas? Pois xa me dirás por que entraches no piso de furtivo. Pois porque entrei porque pensei, mellor dito, porque quería usar a máquina e non che dixe nada porque Diego non me quere deixar e non vou ser capaz de contar unha mentira. Tampouco che ia valer de nada. Xa sei que andas tolo coa máquina e Diego tamén, os dous aí dalle que dalle sen parar todo o día. Carai, Ana, tampouco fai falta dicilo así. Sí, todo o día dalle que dalle, sí. Total, non sei para qué, porque cos os músculos aínda non se vos ven a ningún dos dous. Queres me explicar que ten a máquina esa para que estedes tan interesados nela? Iso é algo unha muller non entendería nunca. Ai, non. A ver, intento. Case mellor co intente Diego. A mellor ella non está para máis lerias. Agora imos ensayar un paso dobre. Que ben, un paso dobre, a música de moda, Ai, paraches. E recorda que para bailar ben o importante é a coordinación. Coordinación e sincronía, coordinación e sincronía. Genial. Temos que parecer gráciles e lixeiros. Espere que vou polo tutú. Tururú, Francisco. Gráciles e lixeiros. Pensa que andará con ofrecernos a Lourdes? Non hai tempo para iso. Veña, imos ensayar a reviravolta. E recorda, coordinación. Pedro, música. Non sei vostede, pero non me sinto especialmente grácil, É que así non hai maneira. Que entendes ti por coordinación? Enrallar na cabeza e no cu ao mesmo tempo. Sí, é un bo exemplo, sí. Coordinación e sincronía, coordinación e sincronía. Veña, veña, outra vez. E agora procura ir pola túa man. Pedro, música. Víchelo, Pedro. Bien. Volveu a facer. Esta mocidade que é xeración. Isto xa pasa de verde pistacho, Ti queresme arruinar o concurso, rapaz, pero non cho vou consentir. Con maiores inútiles me tocou pelexar na vida. Non me diga. Coordinación e sincronía, coordinación e sincronía. Queres pararse a coa muleta? Miudiño. Oh, carallo, estou canso, teño fame e case me rompo un brazo. E non damos ben a volta, por qué? Porque quere mandar vostede e teño que mandar eu. Rapaz, que te perdes. Sarxentos de pacatilla a min. Ou o facemos ao meu xeito ou non me movo. Vaste perder. Por unha vez na súa vida, manda o home. Zas perdicheste. Home. Non presumas tanto, que aínda tes que comer moitas cuncas de caldo. Xa comín todas as que tiña que comer, así que agora caladiña, déixese levar e intente non pisarme. Pedro, música. Como era? Coordinación e sincronía? Perfecto, saíu-vos perfecto. Ala, non estivo mal, pero aínda temos moito que traballar, Non. Primeiro vou comer un bocadillo. Diso nada, témolo que repetir para que non che esqueza como é. Un bocadillo e punto redondo. Este rapaz é un fenómeno. Un fenómeno.
Estou cegado co brillo deses 10 centímetros cadrados. Pero o resto da barra desmerece un pouco. Dicías algo? Un día destes divorciome. Xuro vos que me divorcio. E co piso que doeu, podedes estar seguros diso. Arre, como brilla este cacho de barra. Con que a limpas? Con ansia. Con moita ansia. Que che fixo, Diego, desta vez porque queiras divorciarte? Pois non teño moi claro. Pero desde que ten esa máquina na casa, anda raro, algo me oculta. E Sebas é o seu cómplice. Pois era ben fácil, pregúntate a Sebas. Se sabes que o pobriño nunca mente. Xo fixen. E díxome que era algo que unha muller non pode entender. Que che parece? A ver, Raúl, ti que és un home como a eles. Mais ou menos como a eles. De que poden estar falando para que unha muller non o poida entender? Ponte no sitio de Sebas. Intentarei, non? A ver, que o que as mulleres non podedes entender, segundo Sebas? Vale. Fútbol, televisión, boxeo, baloncesto, política... Si, home, se por eles fose non entenderíamos de nada. Isto é cousa máis simple, como a eles. Isto é cousa de sexo. Sexo? Entre Sebas e Diego? Ten que haber outra explicación, como van Diego e Sebas. E ti en que pensas? Non penso en nada. Xa. Agora, poñamos que entran. Decidiches algo? É que sobre Fran xa está decidido. Esquecino, esa está, Xa. Por iso te dedicas a debuxar corazonciños cun L e un F. Non, pero, a ver, isto é o pedido daquela mesa, O corazón é quere. O F Fanta e o L de limón. Lucía, bonito, das pena. Non te decatas do que queres facer en realidade? Ou pensas que non vin como falabas con Nuria por teléfono? Que eu falei normal, Queres que Fran rompa con Nuria? Non, iso non é certo. A niña, ti realmente pensas que eu desexo que Fran e Nuria rompan? No fondo, pénsalo. No fondo e na superficie. Pois iso convertiríame nunha lurpia. Bastante lurpia, sí. Non te tortures, anda, como moito és unha inxenua. Mira, Lucía, por o teu ben e polo de todos, busca un home, anda, pero que non sexa Fran. É que non podo, porque non o dou esquecido, non ves que vivo con el? Mais que nada é amigo teu. E ese amigo teu agora está feliz con outra. Iso deberá bastarche. Xa. Bo. Tens razón. Odiote moito. Ademais, son a parella perfecta, non? Ainda que me propuxera de verdade, non conseguiría que rompesen. Muller nunca. Sí, nunca. Témolo todo. A ver que fago inventario. Vostede? Eu? Sí, témolo todo. Non necesitamos máis. Imos sobrados, colega. Como que colega? Ti ainda non viches nada. Esa danza de guerra. Maruxa, ten que controlar ese toque culateral. É para eliminar competencias. Entón, curalludo. Papá, dime que os abduciron os extraterrestres e que os devolveron así. Ai, que me dera que fora tan fácil de explicar. Moi interesante ese baile, Fran, podo falar contigo un momentiño? Que lle fixeches a miña nai? Que tomou? Un bocata de chourizo. Ois, tua nai mola, En certos aspectos, como por exemplo no ritmo. Como que mola, Fran? Que tomaches ti? Outra bocata de chourizo. Ai, non te faga lo chistoso. Refírame a se tomaste algún tipo de sustancia psicotrópica. Non lle darías aspirina con Coca-Cola, non? Non necesito nada diso para poñerme a ton. Con tua nai, digo. Ai, non creo que te poñas a ton con miña nai. E ti antes tampouco querías, carai. Xa, pero mira, somos parella de baile. Conectamos, non sei. Levamos toda a tarde bailando e a música transforma a xente. Moi ben. Pois xa lle direi ao Dr. Jekyll que se quere converter en Mr. Hyde que lle poñan unha música dos Panchos. Lo dudo. Rapaz, é hora. Imos demostrar a eses carcamáns o que é mover o esqueleto. Vos, ante todo, recordade a coordinación e a sincronía. Ai, non me sexas pasadiño. E ti, Fran, se te esqueces dos pasos, déxate levar por Maruxa. E como vai deixar que o leve eu?
Pois igual que facía eu. Isto é distinto, Pedriño. Tenme que levar el a min, que para algo é home. E se lle esquecen os pasos, que os invente. Aí estamos, que coordinación e sincronía. Innovación e valentía. Imos a lo que acendan os pocos que alá imos. Imos deixalos coa boca aberta. Estou seguro. Sorte! Ti que dis, papá? Que non pasan do primeiro paso dobre. É que hoxe non faz exercicio? Non, tampouco se pode abusar. Xa, claro, porque se abusas moito pode acabar converténdose en vicio. Non, porque se abuso moito, igual me sae unha hernia. Ah, unha hernia. E onde se pode saber? Porque muller onde saen as hernias, no lombo mesmo, eu que sei. Xa. Eu ia ir a casa dunha amiga, pero non sei que me dá deixarte aquí só. Ai, deixarme só, mira ti, nin que fose vir os acauntos para levarme. Por as mañás tamén marcho só á oficina e non tes tanta pena. E seguro que os acauntos é máis agradable que a Martínez. Pois, non che importa, eu marcho. Pois claro que sí, muller, marcha tranquila, que eu quedo aquí na casa tan ricamente. E non teñas presa por volver, Ti divírtete, con calma, muller. E ti que vas facer? Pois eu nada. Chao. Chao, cariño. Por fin sos, miña Kurnikova. Veño pola miña dose de exercicio. Eu levo a patacear, pero non teño tempo, E como ti non te queixas, pois... Ala! Botón número 4. Seleccionada función relaxación. Déitese boca abaixo e goce. Ainda va a ser ti un sacauntos macanudo. Ana, a niña, pero ti non ías a casa de alguén? Que ti non dicías que non ías facer exercicio, que che ia sair unha hernia. Interrumpida función relaxación. Vólvase deitar para seguir descubrindo un mundo de prazer. Isto fala. Non lle chames isto, muller, chámalle Fori se queres, de Foringuán. Lle chamar isto, iso ou o que me pete. Función relaxación. Oi, Diego, ti tes unha relación moi rara con esta máquina, Pero iso acabou. Ela ou eu. Igual non me expliquei ben, Diego. Ela ou eu, pero ti non decides. Xa verás como acabo eu enseguida con todo isto. Pero que vas facer, Ana? Tirar coa Furigón esta ao lixo. Se cando eu dicía que tiña nome de puticlub. Non exaxeres, Ana, que eu non estaba facendo nada. Que te vas mancar, Ana, que te vas mancar. Esforzo mal dirixido. Pode acabar cunha hernia. Cala a boca dunha vez. Xa está ben, Ana. A Fori é miña e eu decido se marcha ou queda. Ui, Diego, estaste buscando un problema. Miña, eu decido. Zapatilla, perdocho, pero para de darle patadas a Flori, por favor. Que te vas mancar, Eu digo por se te mancas. Baixa daí agora mesmo. Onde lle sacaches iso? Volville poñer a rosca no sitio. Ai, pero que lle faz? Pero que lle faz? Así que Ana subiu nela, desmontou a golpes, tirou cosa na coso lixo e ti non fixeches nada, Diego. Eu corrín todo o que puiden detrás do camión do lixo, pero case morro abafado. Entre o cheiro que botaba que eu non estou precisamente en forma. Pero a máquina non era para iso, para poñerse en forma. Sí, pero é que nos esa parte non chegamos. Das 4 parcelas da Foringuán só explotamos unha. E vaias explotamos. Eu cheguei a ver foguetes de luces e todo. É que tiñan a función de relaxación que relaxaba de carallo. E nunca mellor dito. Que gusto, chico, que paz, que cousa, que merda que me descubrira Ana. A ver se eu entendín. Enganabas a tua muller cunha máquina. Pero que dis de enganar? Eu só me relaxaba. Eu tamén. Facíalo ás súas costas. Pois claro, para evitar situacións como a de verme correndo detrás dun camión do lixo. Diego, non haberá maneira de conseguir outra máquina. Non, xa non as fabrican. É de segunda man imposible. Os que a teñen non se despegan dela nin con auga quente. Pero ti non a mercaras de segunda man? Sí. Por iso entendo por que choraba o tipiño que me vendeu. Ata tiven que beliscarlle na man para que a soltara. E agora que facemos, Diego? Pois o que facíamos antes. Nada.
Un prazer artificial nunca superará o natural. Unha máquina non pode ser mellor que unha persoa. Pero que di, Raúl? Pero non te esforces, Sebas. É como explicarlle a un xordo en que consiste o Dolby Surround. A única máquina que me produce un prazer infinito é o lavapratos. E non me agacho para usala. E, por certo, Raúl, hai novidades sobre a miña cabeira? Home, eu sigo metendo a cabeza en formol todas as noites. Malo será. Hola, tío, xa estou. Necesito que me rasques. Adeus, tío, teño que marchar. Que me pica e non lle chego. Toma. Dalle con isto. Aí. Ui, que me pica. Ui. Ui. Oh. Ui. Fran e Mela, tía Maruxa? Ui, facendo tempo. Ui. Facendo tempo? Si, foron xuntos ao concurso de baile. A mi madriña. Pero non te preocupes. Ai, mi madriña. Están a punto de chegar, porque seguro que están facendo tempo porque os expulsaron no primeiro baile e dalles vergonza. Facíano mal, non? Peor. Ai, pero te falo moi ben. Ai, sigue. Oi. Oh, sigue. Ui. Ai, que ben o pasamos. Maruxa. Sí. Ten que comprender que debido á miña reputación teño que esquecer o que pasou estes 2 últimos días, E aínda que me torturen negaría ata a morte todo o que sucedeu, pero... Querería bailar unha última peza comigo? Así que estás feito tipo pirata. Veña, vamos aló. Pam, para, bara, pam, para, bara, pam, para, bara, pam, para, bara, pam. Ai. Fixe que tardan estes dous, non? Igual lles foi ben. Tes razón. Igual xa están os dous en Río de Xaneiro. Ai, sí, home. Estarán na porta da discoteca intentando roubarlle o trofeo aos gañadores. Esa copa, Esa copa, Donde sacaches iso? Dun concurso de petanca, se che parece. Fomos a sensación do concurso, Pedriño. Gañastes. Que gañastes? Non roubámola. Claro que gañamos, a ti que che parece? En realidade quedamos terceiros. Pero moralmente gañadores. Para os terceiros non hai viaxe. Unha fin de semana en Madrid. Concurso de chotes incluído. Hola. Ei, xa chegastes. Que tal vos foi? Tu nai e máis eu rachamos coa pana. Quedaron terceiros. Pero moralmente gañadores. E gañaron unha viaxe a Madrid. Pero así, sen pegarlle a ninguén. Home, algún golpe colateral se que houbo. Sí. Ademais, fun a envexa das mulleres. Unha chegou a dicirme que tiña moita sorte con meu home. É que eu ser son unha bendición. Pa que vimos negar? E a Madrid quen vai ir? Pedro máis eu. Núria e máis eu. Eu penso que lle deberías ceder a viaxe a tía Maruxa. Por xustiza. Sí, deberías ceder a tía Maruxa. Aí falache, sobrinha. Vale. O curso de chotis para vostede. E a viaxe a Madrid para min. E o trofeo sorteámolo. Ai, sí. Pico, mazarico. Xa está. Tocoume a min. E a viaxe tamén. Non é xusto. O concurso gañeino eu. O concurso gañai no eu, que para algo te convencín. Non me convenceu. Fíxome chantaxe. Ai, tío, dixeches. Pedro, como era o teléfono do teu sobrinho? Parece que volvemos á normalidade. Sí, menos mal. Pedro, que carallo faz cun garfo no pé? Cunha maquiniña, así como cho conto. Tanto Diego como o degenerado de... Hola, Sebas. Fran ainda non se levantou. Pobriño vai tardar días en recuperarse. Do concurso de miña nai. Non do concurso. O de tua nai a lle levar anos. O caso que non está, saiu cedo pola mañá.
De feito, demasiado cedo para ser Fran. Igual extrañaba a Nuria, non? Despois dun día sen vera. Hola a todos. Sebas, teño unha sorpresa para ti. Ai, sí que sorprende, sí. Unha cadeira! É unha cadeira! Ai, grazas, Fran! Demoche gratitude eterna, grazas. Non, debesme 300 euros. Esa é verdadeira sorpresa. 300 euros? Pero que leva? Os entes de holocaustos aínda? Non, tiña moito valor sentimental para o seu dono, un dos vellos do concurso de baile. Custoume moito traballo convencelo. Era da súa defunta. Defunta made in Taiwan. Típica de Frank. Made in Taiwan? Made in Taiwan. Cago no filipino do carallo, cobroume 5 euros. Pero non eran 300. Non era súa defunta? Non me abafedes, vale? Isto pásame por meterme nos problemas dos demais, por preocuparme por vos. O único que intento é conseguirche un capricho e como mo pagas. Con racismo. Perdón. Tes razón, Fran. Foi todo un detallo da cabeira. Certo é que non é o que esperaba, pero foi todo un detalle. Es un amigo, Fran. Un amigo de verdade, eh? Fran? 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 Ala, viña, xa está. Ala, viña. Hola, Nuria. Sí, xa te extrañaba, sí. Claro. A intención é o que conta, non? Foi un detalle. Fran é un amigo, eh? Un amigo de verdade. A que sí, Lu? Sí, un amigo, sí. Vou na limpar ben, por si acaso. Un amigo. Dixen un amigo ou non o dixen? Porque isto é o que é, Fran. É un amigo. É punto de... Segura? Sí. Lamentablemente. Mira, Fray, nunca vira tan feliz. Ata se volveu xeneroso. Mira que madrugada para conseguirlles espanto a Sebas. Made in Taiwan, eh? Pero como é? Este amigo, Fran. Faime caso. Vai ser mellor para vos tres que superes este caprichiño que che entrou por Fran. Non é ningún caprichiño. De feito, non é nada. Non é absolutamente nada. De que tres falas? Ti, Fran e Nuria, tres. Claro que somos tres. Chao, Lucía. Chao. Sí, terceiros. Terceiros, pero moralmente gañadores, eh? Sí. No, Maruxa baila guai. Pero nada comparado contigo, eh? Non te vai parar. A verdade é que estaría ben. Unha fin de semana por aí, non los dous, sós. Por que ten que ser tan riquiño? Ódiome. Ódiome. Non me extraña. Iso ten que doer, Lu? Mira que limpiña. Ai, que cousa máis riquiña! En fin, non sei que facer. Non sei que hai que facer nestes casos. Estamos aquí, ti e máis eu, sós. Toda unha vida por diante. Queres ver unha peli? Sí. Vou ver o que botan. A ver. A Illa das Cabezas Cortadas. Como che quedou o corpo, eh? Ai, perdón. Carai, pois sí que empezamos ben. Que vimos a un concurso de baile, rapaz. Esa man... Veña fora. Pero... Vale, marcho. Estás para que te miren. Pero xa marchou, eh? Dun raio dunha vez. Diego, vais por aquí. Dille, Diego, que te vais a cervexa. Diego. Non me
Pero o chotis, Pedriño, O chotis... Chochos, sí, chochis. Que Fran e Nuria rompan? Realmente e republicanamente. Dime algo. Por iso teño que atopar outra parella que se adapte a min. Verdade, Pedriño? Pois é que eu non vou poder. Efectivamente, non. Oh, carallo, estou canso, teño fame, case me rompo un brazo. Queremos dar mala volta, porque me carallo, me cago, me queixo. Por camín do concurso non me quita ninguén, por moito que tú Sebastián. Mamá! Ai, que se me poupa lindo. Ai, mamá,